O alto fogo en Irán está no aire e o Estreito de Hormuz volve a estar pechado. Mañá estaba previsto que empezaran as conversas entre Teherán e os Estados Unidos, pero Irán advirte de que antes de sentar a falar teñen que parar tamén os tanques. Dende Washington poñen o foco no Estreito de Hormuz e acusan a Irán de estar incumprindo o acordo para permitir o paso de gaseiros e de petroleiros. Argemino. Así, Donald Trump acusou a Irán de incumprir o acordo sobre este enclave estratégico, xa que os iranianos cobran taxas aos barcos e isto estrangula o comercio. Desde o fráxil acordo deste cesamento do fogo de 2 semanas, Irán só deixou pasar 15 barcos polo Estreito de Hormuz. Antes da guerra pasaba unha media de 140 diarios. Outro elemento que pone en perigo este trato son os ataques de Israel contra Líbano, que os iranianos exixen incluir na tregua. Donald Trump volveu defender os seus bombardeos a Irán e asegurou que o país nunca terá armas nucleares. O alto fogo está no aire e a comunidade internacional contén a respiración. Aquí en España, o ministro de Asuntos Exteriores, Álvarez, anima a Irán a participar nas negociacións. España trabajará para consolidar esa vía de paz. También he hablado con el ministro de Asuntos Exteriores de Irán, al que he animado a participar activamente en esas negociaciones. Alberto Núñez Feijóo condena o ataque que considera unha deriva belicista no mundo e reclama contención. La contención, la desescalada y la diplomacia es el único camino en el que Occidente se reconoce. Todos los países, todos juntos, debemos empujar para que la mesura sustituya a la barbarie. A Fiscalía acaba de amosar a súa oposición á semiliberdade da que desfruta a xefa da ETA, Amboto. Disfruta desa condición dende o 24 de marzo. A Audiencia Nacional considera que se trata dunha terrorista de extrema notoriedade e de especial gravidade, polo que consideran que a medida penitenciaria que aplica o Goberno vasco non pode funcionar como un terceiro grao anticipado. Actualmente pode saír á rúa de luns a venres durante o día. E a Fiscalía pide ao Constitucional que anule a condena ao exfiscal xeral do Estado. O Ministerio Público entende que se vulneraron dereitos fundamentais de Álvaro García Ortiz, que foi condenado a 2 anos de inhabilitación por revelación de segredos ao filtrar un correo do abogado da parella da presidenta da Comunidade Madrileña. O xuízo das máscaras retómase o próximo luns coas comparecencias da exmuller de Coldo e o socio do comisionista Aldama noutra trama que tamén se investiga dos hidrocarburos. No PSOE din que están tranquilos porque non teñen nada que agochar e insisten en que as contas do partido son transparentes. Las cuentas del Partido Socialista están sometidas a controles absolutamente eficaces, no solamente al control del Tribunal de Cuentas, sino a importantes auditorías. Así que, con total tranquilidad, somos los primeros interesados que la justicia haga su trabajo, que se diriman todas las responsabilidades. Venga, ¿dónde está la marcha? Viaxe. Pedro Sánchez inicia este venres a súa cuarta viaxe a China, pero antes pasou polo Museo do Videoxogo de Madrid, onde non perdeu a oportunidade de poñerse ao mando do coche de Mario Kart, que era a imaxe que víamos hai tan só uns segundos, precisamente a do presidente do goberno na China. Máis cousas, na precampaña das eleccións andaluzas, o líder de Vox, Santiago Abascal, chamou a Juanma Moreno, presidente da Junta Andaluza, Juanma Moruno. O Partido Popular di que non van caer na provocación. O líder de Vox arrancou a precampaña en Andalucía co candidato do PP no punto de mira dos seus ataques. Tenemos al señor Juanma Moruno promocionando la invasión. Así se refería Santiago Abascal, o presidente da Junta, e por se alguén cría que tivera un lapso, el mesmo despexaba a dúbida. Juanma Moruno reivindicando a Blas Infante, Juanma Moruno viendo pasar el tiempo como la puerta de Alcalá. Pero a pesar da súa insistencia, do PP só obtivo a calada por resposta. Mirad, frente al ruido que nos vamos a encontrar en esta campaña, nosotros vamos a poner
en Frente Gestión. Din que non van caer en provocacións. Mentres no PSOE arrancaron a súa precampaña con vídeos biográficos da súa candidata. En mi primer trabajo en un hospital. Refrescando o seu pasado na política autonómica. No Parlamento de Galicia acaba de rematar o debate de política xeral coa votación das propostas dos grupos Xesús con algúns acordos. Ola, que tal? Pois foron aprobadas as propostas relacionadas cos anuncios que fixo o presidente da Xunta o primeiro día do debate o mércores. Máis facilidades para acceder a unha vivenda pública, extensión do bono ao coidado ou esa próxima reforma da atención primaria. Con Democracia Ourense chegaron a 9 acordos que teñen que ver basicamente coa mellora dos servizos públicos nos pequenos concellos do interior de Galicia. Cos socialistas destaca o acordo para aumentar o profesorado de apoio para alumnos con necesidades especiais. Co BNG tan só hubo unha coincidencia. Ambos grupos aprobaron pedirlle ao Goberno Central que a Xunta tome parte na xestión dos fondos europeos asignados a Galicia. Ahorrar nada, en absoluto. El día a día y gracias. Muy difícil, la verdad. Pero bueno, cuando se puede un poquito, pues sí. Ainda estamos remontando da Costa de Xaneiro. Aforrar é complicado nun momento de prezos á alza e de incerteza. Os datos que publica hoxe o Banco de España recollen un aumento da riqueza nos fogares. Pero hai máis desigualdade e tamén aumenta a fenda que hai entre maiores e novos. Mariola. Si medra a riqueza dos fogares, pero faino de xeito desigual, concéntrase nos niveis máis altos e aumenta a fenda coas xeracións máis novas. Hai menos capacidade de aforro e máis endebedamento. A vivenda é un dos problemas, pero tamén aumentan os créditos ao consumo. Os salarios e a inflación están entre as causas, pero hai expertos que apuntan un cambio cultural. No hai outra solución á pobreza. Capitalismo, ahorro e trabajo duro, non hai outra cosa. É a fórmula que apuntan algúns expertos, unha cultura do aforro que foi mudando nos últimos anos. Los mayores estamos acostumbrados a siempre privarnos de algo y guardar, que eso es lo importante, claro. Los jóvenes no. A riqueza dos fogares segue a alza, pero concéntrase nos niveis máis altos e avanza a fenda coas novas xeracións. Para poder vivir fora e pagar os estudos, un piso, sobre todo, se non traballas ou non tes a axuda dos teus pais, que eu tiven por sorte, non podes. Os salarios e a alza de prezos están entre as causas. Para chegar a ter unha vivenda, aínda que só sea un aluguer, casi o salario mínimo dunha persoa. Os sueldos de 1.000 euros ou máis ou menos, pouco pode aforrar. Porque todos sabemos que o diñeiro que se marcha, pero vamos, que dunha maneira, nada, sempre estamos a fin de mes, como digo eu. E tamén hai un aumento dos créditos ao consumo. Todo na sociedade está montado para fomentar o consumo. Un cambio cultural que marca o paso. Os plantexamentos da xente nova valoran máis o tempo libre do que ao mellor o valorábamos nós, que nós sempre valorábamos ao mellor máis o traballo, o conseguir, e eles valoran máis o tempo, que creo que están máis acertados que nós nese aspecto. E o 1 de maio entra en vigor o acordo do Mercosur, así que Europa quere tranquilizar os produtores con cláusulas que suspendan a entrada daqueles produtos de fora con prezos que provocan que se desplomen aquí. No foco están o polo, a tenreira, os ovos, o azucre ou os cítricos. Estamos nun mercado para coñecer que lle preocupa ao consumidor ante a chegada deses produtos. Noelia. Viñemos hasta a praza e aquí segue mandando o produto galego e así seguida, porque estes centros comerciais están especializados nos produtos de proximidade. Pero aquí tamén lles preocupa a chegada de produtos dos países de Mercosur e que todo produto este correctamente identificado para que o cliente saiba en todo momento o que compra. Un dos produtos vulnerables ante o acordo de Mercosur é a carne de vacún. O acordo permitirá a entrada de 99.000 toneladas de carne e o 1,5% do consumo da Unión Europea. Que ten que estar totalmente identificado todo, non? Nós temos un produto que ten as súas trazabilidade. Preocupa a identificación e o prezo. Cando os produtos dos países de Mercosur se vendan un 5% máis baratos que os europeos, Bruxelas actuará. Dase un prazo de 20 días para prohibir a súa importación. O importante é conseguir que se aplique realmente
que seamos dinámicos no sector en detectar eses posibles problemas que podan producir as importacións. Son as chamadas cláusulas de salvagarda. Para o sector, máis que unha solución é unha tirita despois de que a ferida está feita. Entre que se activan os protocolos, que se fan as inspeccións, que se teñen resultados, que se poñen as sancións, que se dan os trámites e un largo etcétera burocrático. O consumidor defende o produto nacional, pero tamén pesa o encarecemento da vida. Hai moita xente que mira o precio, por suposto que sí. Pois porque nos meterán aquí produtos que ao mellor cortan o mercado de aquí. As medidas de protección afectaránlles a uns 23 produtos catalogados como sensibles, entre eles a carne de vacún, porcino, o azucre, o arroz ou o mel. Os autónomos queren que o Goberno paralice a suba de cotas pros familiares e societarios, eses parentes dun autónomo que colaboran nun pequeno negocio familiar. A maioría cotiza pola base mínima, agora terá que pagar 135 euros máis ao mes. A medida afecta a familias como Lili e Camilo. Ela é autónoma cun pequeno negocio. El colabora como autónomo familiar e paga pola base mínima. Depende de cada mes. Os autónomos adoitamos a traballar en función do volumen de traballo que haxa. Entón, eu traballo como colaborador, traballo as horas que van surdindo. Os chamados autónomos societarios e familiares colaboradores son habituais en sectores como a hostalaría e no rural. A maioría cotiza pola base mínima que agora sobe de 1.000 a 1.400 euros. Supondrá un esforzo contributivo de máis de 135 euros ao mes. O Goberno lembra que a suba foi acordada coa maioría do sector e que tamén tivo apoio do PP. O obxectivo era mellorar a cobertura deses familiares que traballan e cotizan pouco, moitas mulleres. Así que no hay ninguna subida, no hay ninguna acción unilateral por parte del Gobierno y lo que apelo es a la responsabilidad de quienes, fruto del consenso, alcanzaron un acuerdo que se hizo ley, que tuvo un importante respaldo en el Congreso para mejorar y equiparar la protección de los trabajadores autónomos. Pero as asociacións de autónomos piden que a suba se conxele, igual que se conxelaron as cotas dos autónomos xerais. Unha empresa que ten boas perspectivas en Galicia é a multinacional Indra, especializada nas tecnoloxías de defensa. En plena expansión, queren contratar este ano 170 novos empregados con perfil tecnolóxico. Trabajando conjuntamente de la mano con las universidades en la región, los centros de formación profesional y las autoridades de empleo, bueno, pues en áreas muy punteras tecnológicamente como son la ciberdefensa, la radiofrecuencia. O aeroporto de Santiago vai contar cunha nova conexión con Alemaña, concretamente a través da aeroliña Lufthansa. Operará a ruta Santiago-Frankfurt a partir de maio. Antes vai haber un parón de máis dun mes co peche do aeródromo dende o 23 de abril ata o 27 de maio, porque se van facer obras na pista. E xusto nunha semana comeza a folga indefinida de controladores aéreos que afecta a Vigo e tamén a Coruña. Denuncian falta de persoal e un empeoramento das condicións no seu traballo. Complemento dos servicios mínimos que están establecidos e que, polo tanto, van a permitir que a actividade siga dentro dos seus cauces. Dende aí esperamos e confiamos en que a capacidade tanto da empresa concesionaria como das organizacións convocantes sea o suficiente como para dialogar e que cheguen ao acordo. A alta velocidade sufriu en febreiro a maior caída dende a pandemia tras o accidente de Adamuz. Segundo adiantou o Instituto Nacional de Estatística, o número de viaxeiros en AVE baixou un 32%, arrastrando a unha caída xeral do transporte ferroviario do 15,8%. Tamén os servizos de proximidade e media distancia perderon usuarios. E a propósito do accidente de Adamuz, a empresa ferroviaria Irio presentase como acusación particular no proceso. No sinistro descarrilou un dos seus trens e despois chocou cun Alvia. No escrito fan referencia á investigación preliminar que apunta a que a vía estaba rota previamente. Engaden que sería a empresa pública DIF a responsable do seu mantemento e por iso se presentan como prexudicados. O Plan Galego contra a fraude nas baixas segue adiante. O conselleiro de Sanidade avanzaba esta mañá que a idea é crear unidades de apoio especializadas na atención de baixas. Xa funcionaron en programas pilotos en varias áreas sanitarias. Agora buscan estender esa axuda na atención primaria.
falar, comentar os casos con os médicos de atención primaria, ¿no?, para ver cuál es a mellor maneira de abordar este problema, ¿no? E, de feito, esta comunicación funcionou, en el sentido de que, bueno, que se conseguiu que moitas persoas que estaban de baixa, ¿no?, pues, bueno, pues, retornasen antes a seu traballo. Son unidades de apoio, son o que son. Non son unidades de auditoría, nin unidades represoras. A matemática Rosa Crujeiras fixo hoxe historia ao tomar posesión como primeira reitora da Universidade de Santiago, polo tanto tamén como primeira muller en dirixir unha universidade en Galicia. Prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de reitora da Universidade de Santiago de Compostela. É a primeira vez nos 500 anos de historia da Universidade de Santiago que unha muller pronuncia estas palabras. Rosa Crujeiras reivindica o espazo e a voz que debe ter a institución na sociedade. A nosa debe ser unha voz de valores, de bo goberno, de transparencia, de ética. Para min esta é tamén unha responsabilidade histórica. Alfonso Rueda apela á colaboración para agrandar a excelencia da institución. Toda a potencia investigadora cada vez máis evidente do tecido do I+G+I galego que quisemos facer descansar directa e expresamente na mesma consellería que leva relacións coas universidades, creo que é unha mensaxe. Crujeiras promete traballar para que a Universidade Santiaguesa sexa a institución pública e galega de máxima excelencia académica, decididamente feminista e inclusiva, e que manteña o seu firme compromiso co país ao que pertence e ao que serve. A relación entre os concellos galegos e portugueses da Raia é moi estreita. Un dos exemplos son as Eurocidades. Comparten servizos e proxectos. Funcionan 4. A primeira foi Tui Valença no ano 2012, logo chegaron a de Salvaterra, Monsao, a de Berín Chaves e a que agrupa Tomiño e Vilanova de Cerveira. A esta lista se sumase a Eurocidade do Miño, cos concellos da Cañiza, Arbo, As Neves e Crecente e co portugués de Melgaso. Tamén traballan nunha alianza o Rosal e a Guarda con Camiña. Esta mañá asistimos a un novo exemplo desa estreita colaboración entre os dous lados. Un amplo operativo de busca e rescate que se despregou sobre o río Miño, en Tui. Medios galegos e portugueses buscan os ocupantes dun coche que caeu á auga. Xoán. Sí, un vehículo con en principio 3 persoas caeu á auga. Unha foi posible atopala con vida e agora están tratando de localizar e rescatar os outros ocupantes que continúan desaparecidos. Trátase en realidade dun exercicio que busca reforzar a colaboración entre as forzas de emerxencia e rescate de ambas beiras do Miño no treito internacional do río. Participan diversos medios da Armada, efectivos de Axega e o Servizo de Gardacostas da Xunta e por primeira vez tamén a UME. Pola banda portuguesa interveñen medios da Policía Marítima de Camiña e mergulladores sapadores da Mariña Lusa. No posto de mando avanzado e conxunto coordinan todo o operativo en que participan alrededor de 60 persoas. Un alertante relatou ao servizo de emerxencias que un coche caera ao río con varias persoas no interior. Ese é o escenario do operativo. Un ejercicio de búsqueda y rescate ante una emergencia ocasionada por la caída o precipitación de un vehículo que se va al agua con varios ocupantes dentro. Axiña interviu o helicóptero de Gardacostas de Galicia para rescatar un supervivente que logrou saír do vehículo. En terra e sobre todo na auga, os efectivos intentan localizar os outros ocupantes. Interveñen medios civis e militares. Lo que hemos escalado en el ámbito militar español es la participación del Cabo Fradera, de la unidad de buceadores de Ferrol y luego específicamente para este ejercicio por primera vez participa la unidad militar de emergencias. As dificultades dunha busca no cauce fluvial requiren da intervención de equipos especializados, entre eles os mergulladores. Y en sitios como estos hay muchas ramas, mucho fango, entonces tú levantas un poco y no ves nada. O pasa un poco de corriente y tanto el cuerpo o lo que vayamos a buscar se tapa de fango, entonces es muy complicado buscar. O obxectivo do simulacro é poñer a punto a cooperación de todos os medios no treito internacional do río. E garante que todas as ocorrências que aconteçam nesta área tenham uma resposta imediata, tanto do lado português como do lado espanhol. Un exemplo recente da necesidade de actuar en coordinados deuse no operativo de busca e rescate das vítimas do naufraxio do Vila de Camiña, ocorrido en decembro do ano pasado, na desembocadura do Miño, e no que faleceron 3 mariñeiros.
O de hoxe foi un simulacro, pero os servizos de urxencias de Galicia e Portugal colaboraron en multitude de ocasións. Acabamos de ver algunhas desas imaxes. Estas son de decembro do ano pasado, xustamente cando un pesqueiro portugués se afundiu con 5 tripulantes. 2 foron rescatados con vida. Tamén en 2025, aínda que en abril, 3 mariñeiros da Guarda foron rescatados despois de emborcar a súa embarcación no río Miño. Unha caravana queda totalmente calcinada en Valdoviño. Comezou a arder en plena rúa. Por sorte, non había ninguén dentro, pero as lapas sí que afectaron casas próximas. Un forte estourido espertaba na madrugada deste xoves os veciños da rúa Lavandeira, en Valdoviño. Sobresaltados saíron das súas vivendas sen saber moi ben o que ían atopar. Vivo aquí al lado y sobre las 6 menos algo de la mañana mi hijo nos llamó, a mi marido y a mí, nosotros no oíamos nada, que dormimos al otro lado, pero él se despertó con explosiones, entonces nos despertó, bajamos corriendo y bueno, la caravana esta estaba ardiendo ahí y dando unos, bueno, pitaba también el claxon, bueno, horrible, y además mi coche estaba pegado a la caravana. De inmediato chamaron os equipos de emerxencias que cando chegaron atoparon a caravana completamente calcinada. Estaba bastante desarrollado xa, entón o único que poideron facer foi apagar e intentar que non se estendera, que afectou a un cuadro de alumeado público que había preto e o cierre dunha vivenda tamén. Chegaron os bombeiros do Parque Comarcal do Eume, que tamén cubren zona, cando xa as labores xa estaban prácticamente rematadas e controladas, e xa co seu apoio rematouse a extinción, cubreuse con escuma, que é o habitual. O vehículo estaba estacionado nesta rúa cando, por causas que se descoñecen, comeceu a arder. O que máis sorprendeu os veciños foi a virulencia do lume que provocou a máis o desplazamento da caravana uns metros. Andaba para arriba, pero non sei, unha cosa curiosísima, porque esta calle está ascendente, la caravana, bueno, se ven las marcas, si no han dado 5 o 6 metros, yo creo que han dado esos 5 o 6 metros, bueno, mi coche, si no lo quitamos, se lo había llevado por delante, me imagino. O lume afectoulle a varias vivendas desta rúa e tamén causou danos nos contadores en algún farol. O vehículo quedou totalmente estragado. Agora investiganse as causas que puideron provocar este incendio, mentres os veciños agardan a súa retirada da vía pública. E o lume empeza a dar un respiro en Asturias, que rebaixa o nivel de emerxencia ao ter controlados os 5 incendios que hai arestora no Principado. O goberno asturiano subliña que os incendios son provocados, que xa identificaron algúns incendiarios e que haberá detencións. En Cantabria queda un incendio activo. Os 2 accidentes mortais de tractor das últimas horas en Galicia agravan o balance tráxico deste ano. Son as últimas 3 semanas, van 4 falecidos. A nosa comunidade é a que ten máis accidentes deste tipo e unha das claves está na antigüidade dos tractores, Nuria. Sí, Marta, porque os tractores modernos como este veñen equipados con sistemas de seguridade que literalmente salvan vidas. Cabinas modernas, arcos antiemborco ou cintos de seguridade son elementos clave dos que carecen os tractores antigos. Hai que ter en conta que en Galicia hai máis de 160.000 tractores e a metade deles teñen máis de 40 anos de antigüidade. Ademais, estamos nunha época especialmente complicada, con moito traballo no campo e moitas veces son persoas maiores as que se poñen o volante. No que levamos de 2026, Galicia suma un total de 4 falecidos por accidente de tractor. As 2 últimas mortes producíanse onte en menos de 24 horas, na Pobra do Brollón e xa de noite en Arzúa. As mortes se producen casi todas por volco, non? Por emborco. Pero hai outro tipo de accidentes asociados por atrapamentos ca toma de forza, sobre todo, ou atrapamentos cando estamos enganchando e desenganchando os apeiros. Galicia conta cun parque móvil de tractores moi embellecido. Dos 160.000 vehículos que hai na nosa comunidade, máis do 50% superan os 40 anos. Eses tractores tan embellecidos teñen falta de medidas de seguridade, sobre todo de seguridade antivuelco. Falamos de cabinas, falamos de arcos de seguridade ou de bastidores. Pero tamén pasar a ITV, onde valorarán os nosos freos, que estean en perfecto estado para dar resposta a ese traballo en terreos moi irregulares. E, por suposto, o uso do cinto de seguridade. Todos estes elementos salvan vidas. De feito, hai xente que di, no, é que eu cando vai a volcar, eu salto do trator. No, o que é que sentarse no trator, ir sentar no trator, co cinturón de seguridade. Outro dato que se debería ter en conta é a idade dos condutores. O 90% dos falecidos en Galicia superaban os 65 anos.
Eu penso que deberíamos facer un pouco de conciencia de que a partir dunha idade non se debería empregar o trator. Calquera persoa con carné de conducir pode levar un trator de ata 10 toneladas. Consideran que é un erro, xa que deberían contar cunha formación específica. Por iso estánse a levar a cabo campañas de prevención e informativas. A iso súmase unha lexislación obsoleta permisiva coas herdanzas. En Madrid detiveron un mozo de 23 anos por matar un neno de 11 a coiteladas. Atacouno nos baños do Centro Cultural onde o rapaz recibía clases de inglés. Acoitelouno no tórax, nas costas e no pescozo e cando chegaron os sanitarios o neno xa estaba en parada. Acabou morrendo no hospital. O agresor fuxiu, pero deron con el pouco despois. Aquí en Galicia, un exempregado de banca acepta 18 anos de prisión por tentativa de asasinato, roubo con violencia e un delito continuado de estafa. Recoñeceu que tentou matar unha veciña de Xermade para quedar cos cartos que tiña na súa conta bancaria. Luís Rancaño Bouso, exempregado de banca, foi condenado a 18 anos de cadea por asasinato en grado de tentativa, roubo con violencia e estafa continuada. No xuizo celebrado na Audiencia Provincial de Lugo, recoñeceu que en 2022 asaltara a vivenda dunha veciña da parroquia xermadesa de Candamil e que a golpeara na cabeza cun obxeto contundente coa intención de matala, apoderarse do seu teléfono móvil e ter así acceso á súa banca electrónica. O autor dos feitos coñecía de antemán o estado das súas contas, das que extraeu uns 20.000 euros. Como consecuencia do golpe sufrido, a muller foi ingresada na UCI do ULA e dende entón é unha gran dependente que se despraza en cadeira de rodas. Pola súa parte, o agresor encóntrase en prisión preventiva sen fianza dende hai 4 anos. Ante o tribunal, aceptou as penas solicitadas pola Fiscalía, que inclúen o afastamento da vítima a 1000 metros durante 48 anos. Así é todo, non houbo acordo tocante á responsabilidade civil. A Fiscalía pide o pagamento de máis de €500.000 euros, mentres que a acusación particular eleva esa contía a case €1,5 millón. Absoluta. Lo que pasa es que el daño ya está hecho. Seguro que lembran este home e este caso é o loteiro da Coruña que supostamente se apropiou dun boleto da Primitiva premiado con 4,7 millóns. Os 14 anos despois vaise celebrar o xuízo que dirá finalmente quen cobra a Primitiva. Manuel Reija e o seu irmán Miguel enfróntanse a 6 anos de prisión e inhabilitación para calquera profesión relacionada con loterías. Un pouquiño peculiar. Que se sepa la verdad e que se haga justicia. Os presuntos delitos remóntanse ao 26 de xuño de 2012, día en que se selou o boleto da discordia na Administración de Lotería situada nun centro comercial da Coruña. 7 días despois, o apostante acode a comprobar a Primitiva noutro punto, no despacho dos acusados. Pero de todas maneras, que la juez o el juez me entiende, lo que pasa es que el daño ya está hecho. Sobre a mesa do xuíz, 4,7 millóns de euros que reclaman os herdeiros do presunto lexítimo propietario, xa falecido, un home que xogou varias veces eses mesmos números que resultaron premiados. 14 anos en que a Fiscalía e Policía culpan o loteiro de enganalos. Pero me vais a perdonar, pero yo esta aclaración se la tengo que hacer ante el juez. Se as cousas son como sostén a denuncia, o loteiro non lle notificou o premio e agochouno. Está habendo menos roubos de móviles nas festas populares e non é casualidade. Por citarlles un exemplo, no Entroido de Ourense pasaron do medio cento o ano pasado a media dúcia este ano. Vexan por qué. Saíron festeiros, non perdían unha. Los grupos de las fiestas patronales. Estamos hablando de Ardelucus, estamos hablando del San Froilán de Lugo, estamos hablando de las fiestas del Albariño de Cambados, de los carnavales de Ourense. Levaban 2 anos actuando. No Entroido de Ourense do ano pasado puxeronse as botas, houbo medio cento de denuncias. Este ano detiveron o primeiro membro do grupo xusto antes de comezaran os festexos e os roubos caeron nun 87%. Houbo como media dúcia. O segundo membro caeu aí uns días. Viña a facer o agosto na Semana Santa. Sempre actuaban igual. Lo llevaban ese dispositivo al vehículo, lo dejaban en el maletero, desactivaban y luego volvían a hacer su actividad criminal. Esos teléfonos los traían para sus pisos francos aquí en Coruña y lo que hacían eran intentar desbloquear esos teléfonos. O obxectivo móviles de Apple e as víctimas dun perfil definido. El 97% de las víctimas son mujeres. Unha vez desbloqueados os móviles facían o camiño de regreso outra vez para Marrocos e Alxeria para vendelos e investiganse para algo máis. Tiene valor, por supuesto, la venta de esos terminales,
pero también de la información que se está obteniendo personal de esos terminales. Precisamente dende hoxe aumentan as penas por roubar teléfonos móviles que poden ir ata os 3 anos de cárcere. Calculase que este grupo roubou nestes 2 anos máis de 200, cun valor que supera os 200.000 euros. E unha persecución policial de infarto, esta acabou cun morto no sur de California. A policía levaba unha hora detrás do coche a toda velocidade e cando os axentes despregaron un dispositivo para frealo, o sospeitoso perdeu o control. Esnafrouse contra unha casa. Os contrabandistas cambian a súa forma de actuar e trasládanse a internet. Están a comprobar na provincia de Pontevedra, onde a Garda Civil comisou paquetes de tabaco ilegal que pediran por internet dúcias de veciños. Mar. Os contrabandistas e compradores deixan os métodos máis tradicionais, xa non hai rubio de batea e agora utilizan as redes e a venda online para facer a distribución de tabaco ilegal. No interior destas caixas que están aquí ao meu carón vemos tabaco de picadura. Envíano a través de internet e chegan estes paquetes para distintos puntos da provincia de Pontevedra aos domicilios dos compradores. A Patrulla Fiscal e de Fronteiras da Garda Civil realiza servizos preventivos en paquetería e nos últimos meses requisaron ata 193 kilos de picadura e 50 paquetes de tabaco falsificado. Localizaron vendedores no centro e sur de España e aquí na provincia 78 compradores, 3 reincidentes. Na Coruña desaloxaron un baixo ocupado que utilizaban como fumadeiro de crack, pero mantén a vixilancia. Ese baixo era un foco de conflitos, Andrea. Sí, efectivamente, este local levaba meses xerando malestar entre os veciños polas numerosas liortas ao ser un punto de consumo e probablemente tamén de venda de drogas. O operativo desta pasada madrugada rematou cunha persoa detida, un home que levaba xa tempo en busca e captura e que estaba sendo reclamado pola xustiza. Agora, co local xa desaloxado, a policía local estivo reforzando a súa vixilancia para construir este muro de ladrillo que teño aquí ás miñas costas e así poder evitar outra ocupación ilegal. E este é o maior alixo de cocaína da historia en Huelva, son 5.000 kilos que tentaban introducir en narcolanchas e que están valorados en 130 millóns de euros. Detiveron 10 persoas que xa están en prisión. Precisamente a cocaína é unha das drogas que se detectaron nas augas residuais en Galicia. Por primeira vez analizouse a presenza de cada droga nas depuradoras. Os resultados mostran que segue sendo a máis consumida, porque se detectan entre 1.800 e 3.700 miligramos por cada 1.000 habitantes. A moita xa distancia está o éxtase. Chama a atención o dato do alcohol que tamén entra nese perigoso ranking. O consumo de cocaína en Galicia supera a media europea. Nas analíticas obsérvase un incremento do uso nas fins de semana e unha media estatística de entre 1.800 e 3.700 miligramos por cada 1.000 habitantes. O estudo analizou o consumo dun 20% da poboación galega, xa que os residuos atopados corresponden a 5 depuradoras que se encargan das augas de 15 concellos, máis de medio millón de habitantes en total. Nos datos vese un maior consumo en zonas urbanas, pero non se ofrecen desglosados para conseguir que as accións pro control deste consumo sexan máis efectivas. A información reservada, que ten que ser así, pues, nos vai valer para planificar posibles medidas que axuden a prever e disminuir o consumo destas drogas nesas determinadas zonas, ¿no? A adicción á cocaína é hoxe o principal problema nas unidades de atención á drogodependencia. Oferta de cocaína por maior producción en Latinoamérica e como hai máis producción, hai máis competencia, maior pureza e maior disponibilidade. E cuns prezos que eu creo que, polos datos que manexa o Observatorio Español das Drogas e das Adiccións, están estables por moitos anos. O consumo de alcohol é o equivalente a unha cervexa ao día de media. Os de MDMA e cannabis están por baixo da media europea e a ketamina, que sobe forte noutros países, apenas aparece. O Ourense revalida o título da Tixola de Galicia e de toda España, porque esta tarde van chegar a temperatura máis elevada do Estado, 30 graus ou máis, en moitos puntos da provincia. É un adianto do verán moi fugaz, Demetrio, que quen queira ten que aproveitar.
Sí, porque en tan só unhas horas mañá o descenso das temperaturas será considerable, pasaremos dos 30 graus que se prevén para hoxe aos 15 de máxima, porque de mínima non se pasará dos 3-4 graus, así que vai ser unha variación de temperaturas bastante importante. Agora mesmo a sensación aquí en Ourense dun calor abafante que fai que moitas persoas aproveiten precisamente para tomar o sol, aunque moitas máis prefiren estar á sombra como se fora un día propio do verán. As previsións apuntan que incluso en algún punto da nosa provincia de Ourense se poderían superar estes 30 graus, así que hai que aproveitar porque mañá volve unha fin de semana de inverno. Onte a noite, ás 11 da noite, tiñamos a terraza chea, unha temperatura que parecía que estábamos en pleno Bravo. Isto axuda moito. É que 30 graus eu xa, para mí xa é moito. Vai haber un cambio bastante brusco que van baixar un montón as temperaturas e logo volveremos outra vez ás temperaturas altas. Temos que abrigarnos ben e procurar adaptarnos aos cambios. Na Coruña ultiman os preparativos pro que vai ser o partido do ano pro baloncesto galego. Reciben o Obradoiro, son primeiro contra segundo na clasificación e o que gañe ten moitas papeletas pro ascenso directo á ACB. E claro, as afeccións están entregadas e pase o que pase contan cunha boa festa mañá. Non hai entradas, pero sí que imos poder velo aquí, na Galega. Conta atrás para que se repitan imaxes parecidas a estas. Un coliseo a reventar para recibir o Mombús Obradoiro. Non quedan asentos e son case 10.000. Son cifras que ni siquiera en ACB la ves habitualmente en grandes partidos, entonces creo que es un éxito rotundo y absoluto para el básquet en Galicia. En xogo moitas papeletas para gañar a praza de ascenso directo á ACB. Son primeiro e segundo na Liga e os dous están tamén no top de abonados. Hablamos de más de 5.000 abonados en esta categoría, con lo cual el papel que van a tener este fin de semana estoy seguro que va a ser súper crucial, sin duda. E cousa de 1.000 obradoiristas levarán o miudiño á Coruña. Como 3 buses, máis ou menos ás 4 menos cuarto, e despois, centos de coches, e encheremos gran parte de Fondo Alto e eso, cada un a animar o seu club. Van ir cedo para recibir os xogadores ás 5 e incluso antes. Temos quedadas con algunha peña coruñesa para tomar unhas cervezas e botarse os clásicos vaciles prepartido. Hai bo rollo, digamos, é xente que quere disfrutar e que gaña o seu equipo. O derbi da primeira volta foi unha festa en Sar. Houve moito ambiente, moita festa, un gran partido. E agora todos se preparan para repetila. Mais ao lado deportivo van celebrar o bo momento do baloncesto en Galicia. Por supuesto, estamos hablando de dos aficiones, dos clubes con una tradición enorme, que deportivamente nos lo vamos a jugar todo, pero yo creo que por encima de eso, que la gente que venga, que lo disfrute, que se lo pase bien, yo creo que reúne todos los alicientes para que sea así y luego, oye, que gane el mejor. A cita mañá ás 7 da tarde, tamén na Televisión de Galicia. Ocorreu tal día como hoxe hai 56 anos. O grupo que cambiou para sempre a historia da música popular anunciaba a súa disolución. Estiveron xuntos 9 anos, pero en realidade publicaron toda a súa obra, 13 LPs e 22 singles, en apenas 7 e medio. Estímase que levan vendidos 600 millóns de discos, aos que habería que sumar case 300 millóns máis dos seus respectivos traballos en solitario. Ninguén foi, nin será, tan grande como os Beatles, que decidiron separarse un 10 de abril de 1970. Os que éramos fans dos Beatles quedamos orfos. Paul McCartney foi o que anunciou, colleu o baixo e dixo adeus. Na autoentrevista coa que traumatizou a medio mundo, McCartney dixo que un dos motivos para deixar os Beatles era que o pasaba mellor coa súa familia. Co paso dos anos, o baixista fora revertindo o liderado inicial de John Lennon, e á hora de buscar culpables, moitos apuntaron á parella deste, pero... Yoko Ono influí moito, pero non foi a causante realmente. As mozas, os negocios, esa foi a razón. O asasinato de John Lennon en 1980 dinamitou calquera opción dunha segunda etapa dos Beatles. En 2001, George Harrison morreu dun cancro de pulmón. Aos seus 83 anos, McCartney acaba de anunciar novo álbum pro mes que ven. Ringo Starr, de 86, tamén segue en activo, e o legado dos Beatles está máis vivo que nunca. Nunca se viu e é difícil que se volva a repetir. O que fixeron os Beatles é inmenso. Foron o grupo con mayúsculas, o grupo que o cambiou todo. Un documental da Real Academia Galega percorre a vida e o legado de Begoña Caamaño, autora a que lle dedican o Día das Letras este 17 de maio. Na produción falan da súa faceta como xornalista, creadora literaria e tamén do activismo e o feminismo, sempre presentes na súa biografía. A produción dalle voz á mocidade do IES Alexandre Bóveda de Vigo, onde estudou a propia Caamaño.
E mañá mudan de nome 12 concellos galegos, entran en vigor os cambios aprobados hai case 2 semanas, afectan en total a máis de 2.500 nomes de lugares, parroquias e municipios. Por exemplo, a Cañiza pasa a ser a Caniza, Cangas do Morrazo será de Morrazo e a Pastoriza Perdoa. E falamos agora do tempo, xo comentamos neste telexornal Mediodía que queda pouco, aínda podemos aproveitar este panorama ben xeitoso, unha tarde con moito sol, é certo que nas próximas horas poden medrar esas nubes de tormenta que nos acompañaron xa estes días de atrás, en principio sen maiores consecuencias, polo demais, fíxense, esas nubes que lle indicamos na costa da Coruña non se van a acercar á primeira hora da tarde, iránse chegando a medida que vai avanzando pois a tardiña que xa nos anuncian un cambio de panorama, e se onte as máximas subían no sur, hoxe ascenden no norte. Fíxense, en Lugo podemos chegar aos 27 graus, como en Santiago, en Ourense, como onte, alrededor dos 30. Como sempre, despois de Sevi e a información deportiva, contámolo todo. Así acabou a celebración do Día do Pastor en Euskadi, Ordizia concretamente. 1.500 ovellas que participaban na festa e romperon na zona bella e acabaron rodeando varias terrazas como esta, onde os clientes quedaron literalmente atrapados nun remuiño de animais. Foi un momento con certa tensión, pero o certo é que a imaxe é case hipnótica. Aínda máis abrallantes son as imaxes que nos deixa a misión Artemis 2 que remata ás 2 da próxima madrugada a hora galega. Despois descubrimos a cara oculta da Lúa, a tripulación prepárase para volver á Terra nun proceso delicadísimo. O entrar na nosa atmosfera, a nave Orión transformarase nunha bola de lume á metade da temperatura do Sol. Despois, despregará os paracaídas e caerá fronte ás costas de California. É un fito histórico que ademais van poder seguir aquí, en directo, a través de G24. Que teñan unha boa fin de semana.